O Salón de Plenos do Concello da Pobra vestiuse de gala este sábado para acoller o acto de recoñecemento institucional a Isaac Maceiras, alcalde da localidade durante 16 anos, entre 1999 e 2015. Foi un acto emotivo e de xustiza, no que non faltou ninguén, deses que tanto lle gustaban a él organizar cando era rexedor. Ademais da actual corporación, tamén asistiron numerosos edís que formaron parte dos gobernos locais durante os seus mandatos, varios exalcaldes, como é o caso do de Boiro, Xosé Deira, e Ribeira, Manuel Ruiz, os que aínda comparte gran amizade, representantes do tecido asociativo empresarial local, así como tamén numerosos veciños que non quixeron perderse tampouco este recoñecemento. Na súa intervención, o actual alcalde, José Carlos Vidal, destacou a calidade humana do homenaxeado e os logros acadados por el durante os seus mandatos. Como representante deste concello, quero darlle as grazas por eses anos de traballo tan intenso e fructífero. Un traballo que cambiou a Pobra do Caramiñar. Non é este o momento nin o lugar para facer unha relación dos seus logros, que foron moitos, pero si o é para destacar a súa calidade humana. Sempre disposto a recibir a todo o mundo e intentar solucionar os seus problemas, levando o seu traballo moito máis alá do que o seu cargo podía exixirlle. Na súa intervención, Isaac Maceiras agradeceu a homenaxe, confesando sentirse enormemente satisfeito por ser xa parte da historia da localidade. Prodúceme unha enorme satisfacción personal o feito de sentirme parte da historia da Pobra do Caramiñar e integrar o elenco de persoas que puxeron o mellor de si en pro do beneficio e o crecemento económico e emprego. Posto que a política é arte de resolver os problemas do pobo, a cal temos a obriga de facer feliz. Despois de 16 anos sendo vos alcalde, quero que as miñas primeiras verbas sexan de agradecemento infinito ao meu pobo, pola confianza depositada en min, pois estou seguro que, por moitos premios que podeira alcanzar na miña vida, o máis importante foi ser o voso alcalde da Pobra do Caramiñar. O acto continuou posteriormente coa imposición da medalla do Concello e a súa asinatura no libro de honra. Tamén se lle fixo entrega de varios agasallos consistentes nunha adorna de cerámica e unha metopa de sobremesa con dedicatoria. Pero para o final estaba reservado o acto principal. Como é tradición no Concello, procedeuse ao descubrimento da fotografía do ex-rexedor no Salón de Plenos, un momento especial para Maceiras, que quixo compartir tamén coa súa familia, especialmente os seus netos, que acompañaron no momento do descubrimento do cadro.